Pois unha das víctimas desta banda criminal é Carme, unha veciña de Doade en Beariz. Carme ten 71 anos e ela estaba dentro da súa propia casa cando estes ladróns entraron. Ela estaba no salón vendo a televisión e non se dou de conta de nada ata que apagou o televisor, marchou da sala á súa habitación e aí xa viu que estaba absolutamente todo revolto. Queremos falar xa con ela. Carme, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Carme, os ladróns leváronche un botín valorado en 30.000 euros, pero contanos que foi exactamente o que che roubaron. Pois mira, eu tiña unhas monedas de ouro que compráramos en México, meu marido máis eu aforrando moito. E unhas monedas de plata, e despois levaron unha medalla da Virgen Milagrosa moi grande, que heredei da miña nai. Tiñalle moito cariño, e era era de ese ouro de antes, despois levaronme tamén pendientes e anillos de perlas con diamantes e así. Eu calculo que alrededor de 25 e 30.000 euros, polo menos, porque foron as cousas boas. Claro, Carmen, toda unha vida de traballo, basicamente, perdón, toda unha vida de traballo con moedas, estás contando, creo que estes traballando o teu marido máis tía lá en México. Carmen, creo que te enteraches por nós que esta banda de ladróns que roubou en Beariz en xullo de 2014 na tua casa en outras dúas máis, caía hoxe prendida pola Garda Civil. Creo que non sabías nada, verdade? Non sabía, non. Falou unha vosa compañeira a mediodía. E como te quedaches, Carmen? Porque supoño que isto é unha tranquilidade porque, obviamente, sí, estes ladróns actuaban con bastante forza, tranquilidade porque cando che entran así, parece que che entran na tua intimidade, como que te sintes horrible, horrible. Chegar así e topar a habitación toda revolta. Claro. Eu ali, o que pasa é que despois, cando apaguei a televisión, sentín a luz da entrada, sentín un golpe moi fuerte. Debemos golpear algunha porta. Pero toda tranquila, E subín e xa vexo o sillón que estaba do outro lado da cama da porta, todo tirado encima da cama, e os queixos todos revoltos. E eu non me enterei de nada. O que menos te esperas é que tiveras a unhas persoas revolvéndoche na casa mentras ti estabas ali, pero ademais, esa mesma noite, Carmen, non solamente entraron na túa casa, porque tamén entraron na casa do teu irmán, non? Entraron na casa do meu irmán a máis do outro veciño. Eu fui a terceira, esa noite fui a terceira. O que pasa é que eu non sabía que entraran a eles. Claro. Non, claro. Depois chamei a Guardia Civil e estuve ali quietiña hasta que empezaron a vir os veciños, que se enteraron, e chamei a Guardia Civil e todo eso. Claro, Carmen, ti estabas na planta baixa da tua casa, apagache a tele, claro, e fuche para arriba. Ti chegaches a ver os ladróns ou ti crees que os coitarte a ti subir para arriba riscaron a fume de carozo? Eu creo que o que viron que eu apaguei a televisión, apaguei a luz da sala. Foi cando sentí o golpe, e foi cando eles deberon botarlo ao sillón contra a porta e escaparon pola ventana. Non nos chegaches a ver? Non nos chegaches a ver, verdad, Carmen? Como? Non nos chegaches a ver, digo, os ladróns, digo, non nos chegaches a ver como saían da casa. Non, eu non vin. Eu cando cheguei á ventana, ali non había nada. Claro, Carmen, porque ti na túa casa sí que tes alarma de seguridade, pero ao estar ti dentro, claro, non estaría activada. Claro, eu teño alarma, pero daquela só a tiña na parte de abaixo, na parte de arriba non a tiña, porque eu por na parte de arriba, que pensaba que se iban a entrar por o segundo piso. Ahora sí, ahora teño aí en todos os sitios. Bueno, Carmen, queríamos dar esta noticia sobre todo para que estés máis tranquila, porque como diste é como se entrara na túa intimidade, ti vives soa, así que saibas que os responsables que están vindo cara a Galicia para pasar a disposición xudicial, van a pasar diante do xuiz e podes dormir un chisquiño máis tranquila. Mandamos unha aperta ben forte, Carmen. Un bicazo. Bueno, gracias. Un bicazo ben forte, de verdade que sí. Porque, Rocío, o curioso desta banda, mirade para aí, A Garda Civil, de verdade, hai que dicilo, fixo un traballo exquisito, espléndido. Por qué? Tiñan fichados os membros desta banda, xa vos decimos, con formación militar, mesmo dormían no monte con sombrillas para escapar dos axentes. Os axentes da Garda Civil pilláronos en Ourense. Eles vínonse perseguidos e fuxiron directamente, marcharon de Galicia. A Garda Civil non parou de traballar, pilláronos en Cataluña. Así nos contaron hoxe como foi esta extraordinaria operación da Garda Civil.